A Semana das Letras celébrase en Noia cunha serie de actividades culturais que mesturan cine, música e literatura. Darán comezo o venres 15 coa proxección do filme Antes de Nós. Empezaremos o día 15 cunha película Entre Nós dedicada sobre Castelao. O 16 temos a presentación de A Lebre. O A Lebre é un conto corto que acaba de ser premiado por o premio Henry, que é un premio internacional de Ismael Ramos. O domingo 17 a xornada comezará cunha lembranza aos autores noieses homenaxeados nas letras galegas en anos anteriores. O acto rematará cun repaso da vida e obra de Begoña Camaño a cargo de Serafín Marcos e a actuación de Jaitas Blues. A partir das 7 da tarde terá lugar a actuación do clown Peter Punk, que dará paso ao espectáculo Cantares Atlánticos no Coliseo Noela. Empezamos co homenaxe ás representantes das letras galegas a que se dedicou noutros anos, que son María Mariño e Viles de Taramancos, e despois Serafín Marcos fainos un recorrido pola vida de Begoña Camaño. A continuación interpretaremos o himno galego con Jaitas Blues e algunha canción galega, e pola tarde, xa para remate final, temos unha interpretación operística e de piano combinado con vídeos e cantareiras moi interesante no Coliseo. As celebracións rematarán o sábado 23 co encontro de corais. Tras a conmemoración das letras galegas, a Concellería de Cultura está xa inmersa na organización da Feira do Libro, que se celebra en Noia a finais deste mes.